No corazón do xardín do Pazo de Torres do Allo, agochada entre carballos centenarios e cepas floridas, está a Fonte dos Desexos. Do seu manancial brota auga cristalina, cargada de lendas e murmurios de maxia. Conta a lenda que unha fada madriña, namorada dun mozo cabaleiro do pazo, concedeulle a inmortalidade a cambio de coidar a fonte e protexer as súas augas. A maxia da fonte estendeuse por toda a comarca, curando os enfermos e concedendo desexos aos de corazón puro. Co paso do tempo, a historia da fada e do cabaleiro esmoreceu, pero a fonte mantivo o seu poder. Os habitantes do pazo acudían a ela buscando alivio das súas penas, esperanza nas adversidades e unha cura para as súas doenzas. Non todos que se achegaron á fonte tiñan boas intencións. Algúns cobizaban a súa maxia para o seu propio beneficio. Un feiticeiro malvado intentou facerse cargo del, pero unha forza invisible repelouno. Desde entón, un encantamento protexe a fonte, permitindo só acceder ás súas augas aos que teñen o corazón puro. Moitos probaron sorte ao longo dos séculos, buscando fortuna, amor ou saúde. Algúns afirman que se cumpriron os seus desexos, mentres que outros marcharon coas mans baleiras. A fonte garda os seus segredos celosamente, e só poderán acceder á súa maxia aqueles que o merecen de verdade. A historia da Fonte dos Desexos é un himno á bondade e á pureza do corazón, un recordatorio de que a verdadeira maxia está dentro de